Bueno, arranca o segundo día das xornadas de Danza e Artes Vivas en Galicia. Grazas por estar aquí nesta primeira hora da mañá. Hoxe imos arrancar cunha presentación a cargo de Ania González Castiñeira, abogada, crítica de arte, investigadora cultural e compañeira en tantos asuntos. Este bloque da mañá, que a continuación teremos dúas mesas de debate, a continuación desta presentación, puxémoslle como título dentro das xornadas Innovación xurídica, participación e cooperación. Vou ler un textiño breve, vale, para contextualizar un pouquiño onde nos imos mover durante toda a mañá. Logo seguramente iremos a varios sitios, probablemente sairán cousas que xa se comezaron a falar onte, pero por poñer un pouco o contexto. Como vos dicía, innovación xurídica, participación e cooperación. A relación entre administracións e cidadanía se ten complexizado moito nos últimos anos, a pesar desta transición digital e do desenvolvemento de portais, sedes electrónicas e demais medios de conectividade. Artistas, técnicas de cultura, administrativos, profesionais da cultura, falan constantemente dun exceso de burocracia que afoga ambas partes da relación e que, ademais de requerir de moito tempo de traballo improductivo, desmoraliza en moitas ocasións e despraza o foco da atención da materia ou o xecto mesmo desas relacións, contratacións ou convocatorias. No campo específico das artes do movimento, da cultura, as normativas reguladoras non acaban de responder nin de axustarse á realidade en cuestión, non? Que é efémera, xa sabemos, intermitente, ás veces impredecible, obrigan a forzar en moitas ocasións os termos e condicións de traballo. Dende o sector profesional reclámase unha urxente labor de innovación xurídica que permita adaptar o réxime fiscal, laboral e contractual no que a danza, as artes do movimento, as artes vivas poidan acontecer na súa propia esencia. Esta labor insírese ademais dentro dun marco de transformación xurídica máis amplo a nivel estatal e internacional, no que atopamos proxectos tan importantes como dotar de efectividade ao Estatuto do Artista ou avanzar na Declaración da Cultura como ben esencial e na proclamación dunha lei de dereitos culturais. Bueno, isto sería un macro. Dentro do campo da innovación xurídica, evidentemente, hai moitísimos frentes a tratar, non? Unha das cousas que tamén comentamos así cando organizamos a mañá, bueno, era a necesidade un pouco de poñer un foco e decidimos escoller o da participación, non? Nos procesos de, digamos, de deseño, implementación e análise de políticas públicas, a participación da cidadanía e das axentes implicadas nestes procesos. E sen máis, dou as grazas e a benvida a Ania e xa quedamos con ela. Moitas grazas. Vale, moitas gracias a Bela e Caterina e a todas as persoas implicadas no proxecto de Cara a unha escena plural e das xornadas destes días tan necesarias. E ademais un prazer especial estar coas compañeiras cerca e ter outra vez a vivencia do afectivo máis presente, non? Bueno, dentro de todo este marco xeral do que acaba de dar conta Sabela, é moi difícil e hai pouco tempo como para abarcar todas as cuestións que poderíamos abarcar, pero sí que me gustaría comenzar cun posicionamento como moi claro, non? A técnica xurídica é unha técnica, igual que a técnica artística que se involucra na creación e no desenvolvemento, na produción, na distribución e na xestión dos proxectos culturais en si mesmos, non? Como técnica necesitamos coñecer, digamos, ter uns coñecementos xerais para identificar cando o ámbito da técnica entra en relación co obxecto que queremos xestionar, crear, producir, contratar, o que cal sexa a relación, non? Entón, considero que dentro do que é o ámbito da creación, da produción ou da xestión cultural, debemos compartir, e tamén é responsabilidade das técnicas, neste caso xurídicas, no meu caso, manter aberto certo código que ten a súa propia tradición de privatización, como moitos códigos que manexamos, non? Entón, o dereito en si mesmo, como código básico, case que a altura, para min persoalmente, dende logo, sí, da linguaxe, que xa é bastante que dicir, é
é unha técnica fundamentalmente performativa que require duns coñecementos e dun manexo da propia técnica, non? Entón, debemos compartir un coñecemento básico que nos axude a identificar cando necesitamos implementar estes procesos ou procedementos técnicos e logo o acompañamento indispensable das persoas, os equipos, os grupos, as tradicións doctrinais, os manuais, os repositorios, as bases de datos xurídicas, etc., que sean necesarias para poder facer efectiva esa abordaxe técnica dunha cuestión. Eu quería deixar sobre a mesa unha petición xeral, non para vos, senón xeral para min mesma e para a mesa de traballo, que deixemos xa de facer retórica coa cuestión xurídica. Fagamos relato, fagamos discurso, fagamos conversa, fagamos debate, pero non convén a retórica. Entendédeme ben a licencia un pouco poética no sentido de que non teño nada contra a retórica, pero moitas das veces incluímos valoracións, discursos ou valoracións sobre a cuestión xurídica que atenden a opinións, a percepcións, en fin, a cuestións que non son o que require o xuicio e o criterio técnico xurídico. Con isto non estou facendo unha reserva de que as abogadas, os equipos xurídicos, os servicios xurídicos das administracións públicas sexan privativamente as únicas capaces de afrontar estes problemas. Ao revés, abogo polo coñecemento aberto, pola cultura libre e pola apertura de código en todo momento. Pero sí considero necesario identificar cando hai un obxecto que require dunha práctica específica. As persoas que somos abogadas e exercemos, casi chegando á década de exercicio, aínda me queda un pouquiño, o que puidan aprender é que especificamente as persoas exercentes ou abogadas temos a tarefa de interpretar, non só aplicar, senón interpretar a norma, non con carácter vinculante como a xudicatura, que cando interpreta senta xurisprudencia e, polo tanto, súas interpretacións son vinculantes para a construcción dos criterios xurídicos no noso Estado, senón que nós temos a labor interpretativa de adecuar o caso de feito, é dicir, o obxecto, ao marco normativo. Hai unha pequena diferencia respecto da labor xurídica que poidan ter os servicios xurídicos das persoas que traballan na administración, posto que sendo posuidoras do mesmo coñecemento, técnicas e licenciadas en Dereito, digamos que fan unha aplicación máis directa. Como en todo, podemos encontrar con persoas ou perfis ou grupos que traballan dunha maneira apasionada, con inventiva, interpretativa, facendo este tipo de innovación xurídica a que nos referíamos hoxe. Pero non podemos depender desta cuestión subxectiva, que é algo que ocorre moito nas artes en xeral, e na xestión cultural. Vimos dunha longa tradición de sustitución dos procedementos e dos protocolos e das metodoloxías por relacións de confianza, por subxectividade, que son indispensables, pero non chegan para todo o que hai que facer. Dito isto, quería ler unha pequena cita de Deleuze, que sempre me axuda a cruzar pontes. El sí no es un saber ni un poder, es un proceso de individuación que incide sobre grupos o personas y se sustrae tanto a las relaciones de fuerzas establecidas como a los saberes constituidos. Es una especie de plusvalía. A esto me estaba a referir. Para poder encontrar un sí, para poder facer algo posible, é absolutamente necesario individualizar a casuística específica e aplicable a cada obxecto, de maneira que podamos atopar os puntos onde podemos construir ponte. Entón, sí haberá un protocolo común. Entón, sí haberá unha xeralización dunha maneira de facer. Ben, dito isto, vamos a falar hoxe de ferramentas, para empezar. Plantexábanme as compañeiras de cara a unha escena plural falar sobre a innovación xurídica. Neste exercicio que vos plantexaba e que me plantexaba a min mesma, eu tiven que acudir igualmente a dicir, bueno, de que falamos ou que coñecemos ou que está posto en positivo, en dereito positivo, escrito sobre as tablas, que é a innovación, non? A innovación pode ser en produto ou en servicio. Pode haber unha innovación
nos produtos, nas obras, nas cuestións que creamos, ou ben unha innovación no proceso. O tipo de innovación que necesitamos ou de que queremos falar respecto da innovación xurídica sería unha innovación no proceso ou incluso unha innovación na xestión. A innovación non ten por que ser crear un obxecto novo, senón crear unha novidade ou mellorar algo que xa existe. É absolutamente indispensable, antes de poñernos a innovar, coñecer con que ferramentas clásicas, tradicionais, estendidas, operativas, xa contamos. Moitas das veces o coñecemento sobre estas ferramentas é bastante limitado. Entón, aí xa hai unha caixa de ferramentas que non fai falta innovar e que deberíamos comenzar por inventariar de algunha maneira. Igualmente que pensamos en que é a innovación, podemos pensar que é a cultura. Non a vamos a abrir aquí un debate retórico dos que vos comentaba, sino que simplemente quero traer a colación a definición xurídica que o Comité de Dereitos Humanos, Económicos, Sociais e Culturais da ONU, vos direi a que responde a creación deste comité despois, pero bueno, o comité define como cultura. Porque moitas das veces atopamos que as definicións máis clásicas ou máis periféricas respecto do que é a cultura, do que é o obxecto artístico, e logo veremos para que nos fai falta definir eso, non é un ánimo político, discursivo, desposuído, dunha efectividade. É un punto para comenzar a construir unha ponte. Esa ponte ten o obxectivo de levarnos a outro lado, que é a viabilidade administrativa e a viabilidade, digamos, efectiva, tanto da realización dun proxecto, da participación, da creación en cultura, como dereitos fundamentais. Ben, o concepto de cultura non debe entenderse, di o Comité de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, como un conxunto de expresións aisladas ou compartimentadas, senón como un proceso interactivo. Onte, escoitando en streaming as xornadas, falábase moito de que a linguaxe contemporánea, as prácticas contemporáneas da danza, quizáis estaban fora das linguaxes máis clásicas. Eu disinto radicalmente. A linguaxe clásica recolle a tradición doctrinal, discursiva, teórica, recolle moitas das prácticas coas que estamos a traballar todos os días. Cortar esa vinculación entre o coñecemento técnico e clásico e a suposta inintelixibilidade das prácticas contemporáneas é unha concreta cultura política, é unha concreta política cultural. Entón, creo que o traballo das xurídicas é volver a facer pontes, pero de automóvil, volver a reconectar esas conexións cortadas, non? Bueno, o concepto de cultura que manexa xurídicamente o Comité da ONU ten en conta tanto esta cuestión de conxunto como proceso, como a individualidade e a alteridade da cultura como creación e como produto social. O dereito, de feito, considera cultura o Comité que cousas como as formas de vida, a linguaxe, a literatura escrita e oral, a música, as cancións, a comunicación non verbal, os sistemas de religión e creencias, os ritos, as ceremonias, os deportes, os xogos, os métodos de produción ou de tecnoloxía, o entorno natural e o producido polo ser humano, a comida, o vestido, a vivenda, así como as artes, costumes e tradicións. En definitiva, todas aquelas expresións que configuran a expresión da humanidade en sí mesma. Vale. Un concepto inabarcable para traballar nunha concellería de cultura día a día, non? Pero contén en sí mesma cuestións importantes como as que remarcábamos do proceso interactivo, da recomendación de non entender a cultura como un compartimento estanco. Isto o imos aplicar a prácticas moi concretas que agora mesmo imos ver. Que é innovación, que é cultura e que é dereito cultural? Moitas das veces, o dereito cultural ven dunha tradición bastante ampla, pero digamos que como disciplina e materia individualizada dentro do ordenamento xurídico e do coñecemento xurídico, ten máis ou menos unha década de expansión. A última
é especialmente prolífica neste sentido. Ben, o dereito cultural é todo o conxunto de normas positivas, de dereito positivo e de interpretación xurisprudencial e de teoría doctrinal que teñen como materia a cultura. O dereito cultural ven dunha tradición antropolóxica, porque ven da defensa dos dereitos dos povos orixinarios. É dicir, atende especificamente a cuestión das minorías. Onte tamén se decía nas xornadas, é que o público da danza é minoritario, é que canta porcentaxe de arte, danza, bueno, danza, artes vivas, artes do movimento, entendedeme ben. Que porcentaxe tal? É que aunque houbera un 0,005 de porcentaxe de programación de danza, que non é o que queremos, pero aínda que só houbera ese 0,005, merece toda a protección, a promoción, a participación e o fomento que merece calquera outra disciplina. Sorprende ver as administracións adicar máis alá da cuestión proporcional de máis fondos a unha manifestación máis maioritaria, pero debe ser absolutamente proporcional e ten unha barrera indiscutible que é a non discriminación. Entón, podemos ver no mero feito da non atención ou da non proporcionalidade na dotación de fondos e recursos materiais a prácticas minoritarias unha lesión dun dereito fundamental e, como tal, é reclamable, é enxuiciable, é denunciable. Tamén quero abogar aquí por cuestións como que os termos como denuncia, demanda, recurso, reclamación, solicitude administrativa formen parte da nosa práctica na relación institucional desprovistas da idea de conflicto. A tradición xurídica non establece que o procedemento xudicial sexa un conflicto, senón ao revés, unha técnica de mediación cunha persoa terceira que é quen entra a dirimir e a crear a garantía dun escenario obxectivo. Entón, aínda que a práctica diaria e o enfrentamento coa institución xudicial e xurídica é moi complexa e vivimos cuestións como a liberdade de expresión, os límites, a inxerencia da política, pero, bueno, aquí estamos para hablar dende a cora, dende o ámbito máis interno e máis íntimo do dereito. A sede xudicial non é outra cousa que un escenario performativo. Se nos defendemos a performatividade das nosas prácticas artísticas, porque mudan os nosos corpos, as nosas relacións, defendemos tamén, eu defendo, quero dicir, no mesmo sentido, a performatividade dos procedementos administrativos e da técnica xurídica. Bueno, avanzo. Dentro do dereito cultural temos moitos instrumentos. Moitos deles veñen do ámbito internacional, como vos dicía, o Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais da ONU. Este pacto internacional, do que España forma parte, polo tanto está obrigada, ten a súa vez un comité que interpreta o que establece o pacto. Dentro deste pacto internacional é onde se enuncia e se desenvolve dunha maneira máis completa o dereito de acceso á cultura. Pero é que o dereito de acceso á cultura está na nosa Constitución, dende os anos 70. Que ocorre? O dereito de acceso á cultura, e agora que nomeo esta cuestión da performatividade, só quería poñer por aquí, para que nos acompañe, unha das... non sei se vai... Bueno, quería poñer a presentación, pero parece que non... Ahora, para que nos acompañe, simplemente. É un ciclo que fixemos de Artes Vivas no Museo no 2014, traballando con Begoña Cuquejo, coreógrafa e xestora do ámbito das artes do movimento, e Horacio González, que é compañeiro en moitas aventuras, é artista e programador digital, e, bueno, docente e investigador neste sentido, xunto comigo, no CEGAC, para falar da performatividade que estamos a falar. Na Constitución española, que ocorre? O dereito de acceso á cultura non é un dereito dos enumerados como dereito fundamental ou liberdade fundamental, que é o que os diferencia dos demais dereitos, que teñen unha vía especial de protección, que é o recurso de amparo
vale, ante o Tribunal Constitucional e o procedemento especial de defensa da lesión dos dereitos fundamentais. Entón, o dereito de acceso á cultura está dentro dos principios rectores. Neste sentido que di o Comité de que a cultura non é unha cuestión estanca, non é un obxecto separado, é un proceso interactivo. Polo tanto, debe inferir, inserir e formar parte de toda a xestión pública, de toda. Entón, o dereito de acceso á cultura ten tres áreas. A área prestacional, que se refire ao acceso que debemos de ter a todo o patrimonio material e inmaterial que forme parte do patrimonio artístico e histórico, unha parte de participación, que é o artigo 23 e, polo tanto, está dentro do capítulo 2º do título 1º da Constitución, Liberdades e Dereitos Fundamentais, do artigo 14 ao 29. O dereito de participación está protegido polo procedemento especial de lesión de dereitos fundamentais e polo recurso de amparo ao Tribunal Constitucional. Que significa isto? Que se, por exemplo, no Concello de Ourense se decide pechar o auditorio e se considera, e somos capaces de interpretar, que o peche ou a falta de actividade de administración lesiona un dereito fundamental de participación na vida cultural, e o facemos dentro do prazo especial de 10 días a contar dende a efectividade do acto que pecha un servizo municipal como o Auditorio de Ourense, pudera ser o caso que se recoñecera unha lesión de dereito fundamental. Que efecto tería? A imposición á administración responsable do que ten que facer, do que se considera que é o que ten que facer, a prestación efectiva do dereito. Esta é a vía máis, é a ponte máis colgante. Logo hai pontes máis fáciles de entender respecto do mesmo caso. Xunto coa vertente, digamos, prestacional de acceso ao patrimonio, a vertente de participación, existe a vertente dentro do dereito de acceso á cultura da liberdade de creación. Artigo 20. Liberdade de creación, expresión e produción e visibilización do que se produce e do que se crea. O ámbito da creación, o ámbito da produción e o ámbito da distribución dos produtos, obxectos, procesos e manifestacións culturais é un dereito e unha liberdade fundamental. Ben, dentro do ámbito do dereito cultural, estes dous dereitos clásicos, digamos que son como as dúas patas do dereito de acceso á cultura, que non é en si un dereito, senón un principio rector de todo o dereito, desenvolveuse últimamente con normativas, sobre todo en Iberoamérica. Aquí só temos o caso vixente da Lei Foral de Navarra, nas leis de dereitos culturais ou Lei de Cultura, que recollen unha enumeración moito máis concreta, ata 17, entre 14 e 17 dereitos concretos, dereitos culturais. Que ocorre? Que as comunidades autónomas que desenvolven unha legislación en materia cultural, ademais da efectividade que vimos falando, que é a que recolle o feito de que se poda denunciar a lesión dos dereitos económicos, sociais e culturais ante as instancias internacionais do comité que vos comentaba, aparte de que cando son consideradas liberdades ou dereitos fundamentais podamos reclamalas de forma extraordinariamente directa e sumaria, é dicir, áxil e sinxela ante os tribunais. Isto permite a aprobación de leis de cultura de ámbito autonómico reclamar, denunciar ou exixir ou facer efectivos todos estes catálogos de dereitos de forma directa, na primeira das instancias, na administrativa, na xudicial. Navarra é un caso, digamos, único agora mesmo, pero en Andalucía eu mesma formo parte do grupo promotor que está levando a cabo a iniciativa legislativa de concellos, agora vos explico, da Asociación de Xestoras e Xestores Culturais de Andalucía, vale? Que están agora mesmo no proceso de presentar este proxecto. Ben, entón, aparte de todo este entramado que temos,
a Carta de Instrumentos Vinculantes Xurídicos é moi ampla, é dicir, dende o Pacto Internacional de Económicos, Sociais e Culturais, o Tratado de Funcionamento da Unión Europea, o Tratado de Dereitos e Libertades Fundamentais da Unión Europea, hai como 6 ou 7 elementos de carácter internacional, e logo configuran o noso ordenamento de dereito cultural positivo, o que xa existe, a parte destas leis de cultura, todas as leis que atinxen, digamos, e recollen a materia de cultura. A lei do cine, a lei de patrimonio histórico, a lei de contratos do sector público, agora veremos, a lei de propiedade intelectual, en fin, toda a legislación que rexe o funcionamento e a definición do obxecto cultura como obxecto dun contrato, dunha subvención, dun convenio, dunha relación privada, que necesitaremos saber que regulación ten para poder xestionar dunha maneira efectiva e eficiente. Ben, o dereito de participación, cando falamos de participación, non nos referimos únicamente á participación, non sei como decir, como a coñecemos como proceso de intervención ou de organización metodolóxico, sino que o que garante o noso ordenamento xurídico é a participación directa e indirecta, indirecta mediante o sufraxio e as eleccións, pero directa tamén, individual e colectiva de cada persoa e dos colectivos dos que forme parte, nos procesos de toma de decisións políticas, o que se di en xeral nos poderes públicos. É un dereito que temos todas. Entón, se ampliamos e interpretamos este dereito de participación, podemos atopar moitas desas pontes que eu vos traía un pouco para identificar, para que quedaran simplemente marcadas e que logo o tránsito por cada unha delas conlevará as súas dificultades, as súas experiencias e a súa aplicación técnica concreta. Unha desas formas de participación que é máis tradicional e extendida é, digamos, a dende arriba, o fomento por parte das administracións públicas da cultura. Non deixa de ser unha maneira de facer participar ou de permitir participar ao dotar de recursos ou de facilidades. Este fomento pode ser directo ou indirecto. O fomento de maneira ou promoción cultural directa normalmente instrumentase a través dos convenios. Entón, nos convenios, no fomento directo da cultura por parte da administración pública, o que se fai é que a administración pode asumir o risco de organizar un proxecto cultural ou organizar unha actividade. Cando digo asumir o risco é asumir as responsabilidades, dotar dos recursos, facerse cargo. Nese sentido, non hai ningún inconveniente en que a administración faga partícipe a outras axentes do ámbito cultural e que se asine un convenio no que a administración é a organización dunha actividade ou ben un convenio polo que a administración dota de recursos ou se ocupa dunha determinada actividade dentro de un proxecto cultural. Podemos asinar un convenio para a coorganización dun festival ou podemos firmar un convenio para a organización dunha actividade dentro dun programa. Para que podamos asinar un convenio coa administración pública é absolutamente indispensable que ningún dos contidos que se establezan nese convenio se puidera articular mediante un contrato. Isto que significa? Que temos que definir o obxecto dese convenio. O problema fundamental da implicación entre a administración e ámbito cultural é a falta de definición dos obxectos. Que queremos facer? Cooperar en torno a un fin común de interés público programando unha actividade cultural na que eu asumo a responsabilidade de programar, seleccionar, artellar, convidar, e ti, administración pública, asumes a responsabilidade de aportar recursos, de ceder uns espazos. Os convenios poden ter dotación económica. O que non poden ter é unha relación de contraprestación. Eu douche a ti unha dotación económica porque ti vasme dar a min a celebración dun espectáculo, un servicio ou un produto. Eso non é un convenio, eso é un contrato. Os convenios asumimos o risco de forma cooperativa, colaborativa, entre as 2, 3, 4 entidades para a realización dun fin común, que a fin é o servicio público de cultura. Ben, xunto coa fomento ou promoción directa temos a indirecta.
Mediante sistemas de promoción cultural indirecta podemos asinar contratos artísticos. Os contratos para a representación artística son contratos específicos dentro da lei que regula os contratos de administración pública. É un tema moi... Pero, bueno, os contratos en xeral co sector público sabedes que teñen unhas garantías cualificadas de transparencia, de concorrencia, de requisitos formais, etc. Dentro deses contratos públicos que se consideran administrativos, no artigo 26 da Lei de Contratos do Sector Público recóllese cales deles, perdón, 25, cales deles son privados. Aínda que se celebran coa administración e a súa preparación e adxudicación ten que seguir a normativa da Lei de Contratos de Sector Público, o contido, as modificacións dese contido, os efectos e a extinción do contrato regúlase por dereito privado, igual que un contrato de arrendamento. Nese sentido, podemos entrar a negociar cuestións como modificacións, extincións ou efectos dos contratos, as cláusulas de cancelación, as cláusulas de suspensión, os efectos que puidera ter o contrato. Agora, para a súa preparación na administración e a adxudicación a entidade ou a persoa xurídica ou a persoa física, require da aplicación do procedemento e das garantías da Lei de Contratos de Sector Público. Estes que vedes aquí son o Ministerio de Movemento da República Federal de Austria, un ministerio real que existe, un proxecto da Amanda Piña, a coreógrafa, no que traballan, digamos, no patrimonio inmaterial que constitúen os movementos esquecidos dentro da práctica social e institucional en Austria. Convidámolos ao CEGAC, avisamos a Xunta de que viña o Ministerio de Asuntos do movemento e non nos creron ata que chegaron, porque non creían que existira tal ministerio. E o día que chegaron, o director de Políticas Culturais e secretario de Cultura chamounos á capilla. Como é que está aquí un ministro da República Federal de Austria e a Xunta non o sabe? A Xunta ten un mail dende hai 3 meses. Pero, bueno, falta de recoñecemento mutuo. Non é porque a Administración galega non este nin coñeza as técnicas contemporáneas de institucionalidade que se dan en Austria, é porque a Xunta de Galicia corta e compón, ata, une e desune as relacións entre a Administración e práctica artística de acordo co patrón político que manexa. Onte tamén falabades bastante de cales son os motivos da falta de visibilidade da danza, da falta de presencia das artes do movemento na programación, os recursos económicos, o desentendemento, a desactualización, a falta de públicos. Eu botaba en falta tamén a reflexión sobre case 30 anos de política cultural concreta, dun modelo político en torno a práctica cultural moi concreta. 30 anos despois, salvo unha paréntese de 4 anos, o resultado que temos é o que temos. E igual iso explica máis directamente, ou tan directamente como outras cuestións, a pequena porcentaxe de participación que se nos dá. Bueno, os dicíavos, quero pasar por todo o recorrido e non irme do tempo, quedanme 5 minutos. Dentro desta promoción cultural indirecta están os contratos privados, que son os contratos artísticos dentro da Lei de Contratos de Sector Público, os contratos xerais de suministros, de servicios, os contratos de patrocinio. Nos contratos de patrocinio o que se está a facer, a contraprestación que se está a facer é a difusión mediática dun determinado identidade institucional. Non nos poden pedir outra cosa nun contrato de patrocinio que a acreditación de que se ten cumplida certa repercusión mediática, nada máis. E introdución de logos e demais, claro. Pódense facer contratos de cesión de espacios, concesión, uso, autorizacións, arrendamento, etc. Outra das formas da promoción da cultura e de participación son as subvencións, todas as coñecedes. As subvencións teñen un procedemento ordinario de concesión en concorrencia competitiva que garante a transparencia e a participación de todas, pero é absolutamente admisible o procedemento excepcional de adxudicación directa. Que nos veñamos dunha determinada tradición de abuso das subvencións nominativas ou da concesión directa en detrimento de certas garantías de participación non quere dicir que o instrumento en sí non sexa adecuado, lexítimo, legal e eficiente nos casos que se requira. Ben,
respecto de esta casuística que pode dar as ferramentas para interpretar que é o que ocorre para que a danza este máis ou menos presente, que é o que ocorre para que haxa ese desentendemento ou falta de actualización nos procedementos que xestionan no ámbito público e privado as artes do movimento, pode que exista, é verdade, unha falta de innovación en canto ao concepto de institucionalidade. Temos unha tradición bastante pesada, pouco flexible e algo ríxida do que é a institucionalidade. Neste sentido, quería vos comentar algúns proxectos nos que estivéramos, como algunhas de vos estabades con nós, o MOVS, o Congreso de Políticas do Movemento, no que con María PTQK participamos no diseño e na discusión e debate sobre novos prototipos de interinstitucionalidade. Quizáis o que falte na nosa institucionalidade é unha maior relación entre as distintas entidades que a compoñen e coa parte privada ou, digamos, de relato da parte da comunidade creadora. Naquele encontro chegábamos, que estaba, non se estará hoxe por aquí Paulo, pero onte sí que estaba, chegábamos un pouco a identificación dunha diagnose ou dunha problemática que era o modelo Carajal, ou o que se ven dicindo en el cerrato ni trato ni contrato, que era a sustitución de moitas prácticas formais que requiren dunha relación contractual de subvención, de convenio, mixta, por relacións de confianza, de informalidade, de sobreentendemento, que non é que supoñan ilícitos ou ilegalidades dentro da administración, pero desprovén ao ámbito da produción e da investigación dun escenario performativo real, é dicir, deixan fora a efectividade das nosas prácticas e as obrigas que teñen por mandato constitucional e legal. Ben, en torno a estes conceptos de institucionalidade e interinstitucionalidade, pois xunto con Horacio desenvolvimos varios proxectos. Entre eles, a colaboración que manteñemos que chamamos outra institucionalidade. Aquí pasamos por varias fases que creo que definen ben a situación que temos tamén en Galicia. Vimos dun estudio da interinstitucionalidade, o que necesitamos é relacionarnos máis entre nós e as administracións entre elas, a un exercicio de parainstitucionalidade, xa que a Xunta de Galicia non promove determinada liña, imos xerar a nosa propia institucionalidade. Xa non na cuestión de que as nosas prácticas sexan instituíntes das súas formas e dos seus efectos, senón que imos crear o Instituto Galego de Praxe Actual, unha institución simbólica, moitas de nós estamos aquí, que traballamos naquel momento, e que contou co apadrinamento do Ministerio do Movemento que antes víamos da República Federal de Austria e cuxa acta constitutiva asinamos xunto co director do CEGAC e coa ausencia do responsable de políticas culturais de Galicia, que non estaba disposto a formar parte dunha actuación performativa, porque recoñecen os efectos. Entón é importante recuperar a linguaxe, o procedemento e o coñecemento técnico xurídico para que cando teñamos que negociar algunha cuestión coa administración non estemos desprovistas dos efectos de transformación que teñen este tipo de ferramentas. Ben, outra das formas de participación, ese que pasome 2 minutiños do tempo, é o propio procedemento administrativo, as reclamacións e as exixencias e, como vos dicía, os procedementos xudiciais que correspondan. Quero con isto dicir, a administración pública é responsable por lei de todos aqueles danos, perxuicios ou lesións que polo seu normal ou anormal funcionamento teñamos que soportar cando non hai unha causa de forza maior. Un caso para que o vexades moi claro, porque está bailando no límite, acabanse de dictar algunhas sentencias que indemnizan as propietarias de establecementos hosteleiros polo feito de ter que cerrar. A discusión está en se os motivos polos que se cerra son de causa de forza maior, que ten unha definición xurídica, imprevisible, extraordinario e inevitable, non? Entón, cando a administración no seu normal o que ten que facer ou a normal funcionamento, por exemplo,
Cando, en vez de aplicar un procedemento de contratación menor ou singular ou pormenorizado para un proxecto, envían un mail que di, ok, adiante, parécenos ben, esa manifestación da Administración é unha manifestación vinculante para a Administración. Quero con isto dicir, unha forma de participar é dotarnos das ferramentas que vos comentaba. Entón, cando a Administración por si mesma non observa os procedementos formais e legais que debera aplicar a xestión da cultura como se fora a xestión das obras municipais ou do servizo da auga como servizo público, a responsabilidade de non facelo como se tería que facer é dela. Polo tanto, eu, en base a un principio xurídico de confianza lexítima, que é isto, que unha compañeira de traballo te diga a ti, mañá tomamos un café e mañá non pareza no café, pois non deixa de ser un desplante. Que unha concelleira, un concelleiro, un técnico de cultura, unha alcaldesa ou un alcalde manifeste a vontade clara de participar nun proxecto, clara, asinando un orzamento, confirmando unha programación, dicindo é un acto que xera unha confianza lexítima, que cando chega o día de facer o festival e non está formalizada a subvención que nos garantiran que ia estar formalizada, supón un quebranto das nosas esperanzas. Ese quebranto é reclamable frente á Administración. Como todo, a labor das xuristas e das abogadas é adaptar o suposto de feito ao suposto de dereito. Todos os escritos xurídicos teñen supostos de feito, supostos de dereito. A miña obriga como profesional é encaixalo de tal maneira que dé lugar a un pronunciamento favorable ao resarcimento dos danos, perxuicios, lesións ou falta de percepción de expectativas que a persoa que exixe estaba agarrando. Ben, frente a este principio de confianza lexítima, digamos que compón a vía administrativa, este tipo de tamén se pode reclamar e demandar pola inactividade da Administración, sexa por falta de cumprimento dunha obriga concreta establecida de forma singular cunha entidade xurídica ou persoa física, ou ben porque non preste o servicio ou non este a desenvolver a actividade que debería por competencia e obriga desenvolver. Ambas vías son reclamables. En vía administrativa, o que é unha vía de mediación frente á propia Administración, onde interesado a Administración intercambianse escritos, tanto como nun escenario obxectivo cun terceiro, que é a vía xudicial chegado o caso. Paréceme importante, aínda que non sexa a área máis tradicional ou máis que estamos afeitas a manexar como participación, é moito máis bonito falar de procesos participativos, concorrencia, metodoloxías, grupos, tal, ben, pero que a outra parte, persoalmente considero, tamén é participación. Participación nas ferramentas de efectividade, participación nas ferramentas de exixencia de obrigas, na delimitación das obrigas mutuas e das responsabilidades, dos dereitos e das liberdades. Bueno. No terreno da mediación, e con isto sí que xa termino, é dicir, digamos que ese sería o ámbito da reclamación, da exixencia, da limitación, da individualización, da singularización, unha ponte intermedia de mediación, de co-creación, de corresponsabilidade, é a proposta ou artellamento de movementos e sinerxias e vínculos da comunidade creadora que propón a Administración ou que comparte un coñecemento específico e propón cuestións como o que é o... Por favor, recomendo a lectura, eu mesma non a fixera de forma detida e completa, como é, por exemplo, o acompañamento de programas de residencias artísticas no ámbito da danza que dende o ano 2016 está feito pola FECED, pola Federación que todas coñecedes, autoría da compañeira Eva Moraga, abogada tamén. Descubres como un caso práctico do que vos estou contando aquí. Non é verdade que non se podan facer residencias. Primeiro, que é unha residencia? Non é que non te estou pedindo dormir nun espazo público, non quero residir. Quero interpretar o concepto de residir ao que fai unha compañía de teatro, unha compañía de danza, un artista ou un colectivo. Compartir, usar un espacio que debe estar adaptado nun tempo determinado, de amplitude suficiente, cunha dotación económica e cun acompañamento técnico. E que se artello unha cesión de espacio
estou facendo un programa de residencias. Non. Estás cedendo un espacio que para un causo de compañía xove ou de artista temporal puntual, unha visita, pode artellar unha posible residencia, pero só estás cedendo un espacio. Podes cedelos. É que a Lei de Patrimonio me di que só podo ceder a entidades sen ánimo de lucro. Bueno, pois busquemos outra fórmula como a autorización do uso dun espazo público que integre tamén a entidades con ánimo de lucro, porque o importante é o que se vai facer, non quen o fai. Non garante nada que un sexa unha asociación en vez dunha empresa, ni ao revés. Bueno, neste sentido, falta o exercicio de innovación da mistura, da mestizaxe. Somos un pouco racistas no procedimento administrativo, colonialistas, clásicas, brancas, demasiado heterosexuais. Non pode ser unha subvención, pero pode ser un contrato de cesión de espazo. Pero é que son unha empresa privada, pode ser unha concesión de uso do espazo. É que ten unha dotación económica. Como che vou dar unha subvención se a subvención exclúe, parecido aos convenios, que tú me podas dar unha contraprestación? Eu só podo cubrir os gastos de desenvolvemento dunha actividade. Bueno, pois deamos unha subvención dende a comunidade autónoma para que os concellos seleccionen unhas compañías, artistas ou o que sexa, que teñen un programa de residencia nunha rede de espacios. Eu subvenciono a administración na súa labor de promoción da cultura local e a administración local selecciona a un grupo de beneficiarios desta subvención e non pido que me representen ningún espectáculo a fin da residencia, porque unha residencia non é o mesmo que unha representación artística. Por que a administración me di que non me pode dar unha subvención? Porque me pide que ao final da residencia programe no teatro público un espectáculo. É que quero facer unha residencia para investigar. Xa decidirei se de aí sae algo. E se sae, perfecto, saiu. Que maravilla de residencia. Queremos o espectáculo no programa público do Concello de Oleiros. Contrato de representación artística. Din unha subvención, cedín un espacio, concedín unha autorización, resultou un obxecto, contrato ese obxecto para a súa representación e fago contratos. E nos contratos inclúo as cláusulas obrigatorias sobre dereitos de propiedade intelectual. E témonos que sentar para saber que dereitos de propiedade intelectual interveñen nunha obra escénica ou coreográfica e definir quen queda con ese patrimonio. Non facer todo iso é privarnos de dereitos. Ben, o informe que vos comentaba. Todas estas cuestións que se ven como unha burocracia, como dicía Isabel ao principio, que parecen un obstáculo, esa visión que se nos trae, que difícil é, isto é imposible, isto non se pode facer, é que hai que facer uns pregos técnicos, é que, sí, esas ferramentas son ferramentas de garantía. O que exixen son planificación. Como dicía Horacio compañeiro, cando participábamos de outros procesos participativos, como as políticas municipalistas, a redacción de programas e as prácticas extractivas ou non, que onte tamén se falaban cando os procesos participativos se converten en prácticas extractivas, etc. Horacio sempre dicía, o primeiro obxectivo do programa electoral das formacións municipalistas deberá ser adicar a primeira legislatura a facer o programa da segunda legislatura. É unha maneira, ahora sí, retórica de falar. Claro que hai que xestionar todo o que hai que facer, pero neste caso era Compostela Aberta en Santiago, e dicir, bueno, que imos facer en cultura? Pensar como se pode facer o que queremos facer na seguinte legislatura. Entón, o que require a Lei de Contratos do Sector Público, o procedimento administrativo, as garantías, a posibilidade de participación é planificación e coordinación. E unha subvención para un programa de residencias, pois quizá teña que ser plurianual. É que as subvencións son anuais. Hai unha modalidade de subvencións plurianuais. Estudiémola. E máis, non queremos facer ningunha subvención, ningunha contratación, hai ferramentas máis ou menos descoñecidas e de pouca aplicación no ámbito cultural, como o contrato de asociación para a innovación. Innovación, cando no mercado non existe un produto que non existe, e o que queremos é, como as vacunas, o que queremos é que determinadas entidades, compañías, persoas, artistas, investiguen sobre como plantexar un procedimento participativo, como pois podense dar fórmulas de asociación para a innovación que teñen máis vantaxes que os contratos e as dificultades dos contratos máis formais. Aí está a labor, non, de
de interpretación xurídica. En fin, movementos deste tipo de mediación, como a Plataforma pola Música, que está promovendo a reforma legislativa do reglamento que regula os artistas en espectáculos públicos. Todas coñecedes o Estatuto de Artista, que non é un estatuto, é unha xenda de reformas e modificacións legislativas, tributarias, seguridade social, etc. O proceso participativo, que é moi exemplar, vindo dunha parte xerárquica, digamos, dende arriba da administración da Lei de Navarra que vos comentaba, en contraposición coa Lei, por exemplo, de museos e de outros centros museográficos de Galicia, que ten o proceso participativo clásico de poder facer enmendas. A iniciativa legislativa que vos comentaba da Asociación de Xestoras e Xestores Culturais de Andalucía, onde podedes atopar, pois, bueno, eu mesma teño a redacción de textos aquí introductorios que relatan un pouco toda a conveniencia de recoller estes dereitos. E vos falaba, e terminamos, da interinstitucionalidade, da parainstitucionalidade, e pasamos unha época entre o 2018 e prepandemia de necroinstitucionalidade. 30 anos de determinada política cultural aquí, máis outros conflictos e circunstancias configuradoras do resto do ámbito máis xerais. En Galicia nos dan un panorama bastante complicado. Fixéramos o aniversario do terceiro Foro Negro da Cultura, no aniversario do Prestige, e ás veces o que aprendimos con isto, que vos quería decir aquí, é un pouco este sentido de que é necesario ter tempo para enterrar os corpos que xa non están, e saber por que non están, e pensar como queremos artellar na nosa vida as pérdidas, os lutos, os procesos de do nese sentido. Pero chama a atención, este era un pouco o panorama do que falábamos en Galicia, que no 2019-2020 chega a pandemia, todo este momento de crise que falábamos antes tamén, Fátima, e a min que non me gusta nada pensar que as crises no que teñen de complexo supoñen a apertura de novas oportunidades para de aí extraer todavía máis e pechar os sistemas de precarización e desposuimento de dereitos e de ferramentas. Si é verdade que é na crise onde o corpo físico decide se se salva da enfermidade ou se morre coa enfermidade, e é onde se xeran os anticorpos, non? Poida ser que certa recuperación do papel de promoción da administración pública, de protección, de desenvolvemento, de reactivación, de inxección de fondos, sexan o momento da oportunidade da efectiva participación. Mentres que noutros ámbitos hai unha participación moito máis efectiva das comunidades creadoras, procesos, mesas para identificar necesidades, aceptación de propostas en vías de mediación como as que coñecíamos antes, a Xunta xusto antes da pandemia lanza o Plan de Estratexia de Cultura 2021. A primeira crise e a primeira pandemia que sufrimos en Galicia antes da actual é o Xacobeo, a nivel cultural, político. É dicir, o Xacobeo é o gran bosque de eucalipto que non permite que en fin, pirófago, non é? Pois eso. Entón, neste plan, cal foi o método de participación elexido? Facemos 2 xornadas na Cidade da Cultura. Convidamos unilateralmente as asociacións representativas. E xa que as asociacións se encarguen, e a xente sempre de moito prestixio, e de renome e tal. Entón, son os procesos participativos, procesos materiais reais, que desenvolven o dereito fundamental e o dereito humano que exixe a indivisibilidade do dereito, é dicir, se eu fago un plan e digo que é participativo, pero eso non vai acompañado dun proceso participativo, e ese proceso participativo non vai acompañado dun orzamento específico para a participación, estou dividindo o dereito, escindindo a súa parte retórica da parte material. Eso é unha lesión de dereito fundamental, reclamable no xulgado, porque contradí o principio de indivisibilidade do dereito humano, que non é un principio recoñecido directamente na Constitución española, pero que afecta. Termino. Despois do plan do Xacobeo, a Estratexia Cultura 21, ven a pandemia, ven a reestructuración de todo brutal do sector,
o agudizamento da crise, entón o que se fai é o plan de reactivación. Outra vez, o plan de reactivación ten un proceso de participación que non vai máis alá que vos lo quería ensinar físicamente. Só me queda unha ligazón e remato. Bueno, participación cidadá. Non está aquí. Participación cidadá. Isto. Envías a túa achega para o plan de reactivación. Vale? Xa a última volta cuestión efectiva do plan de reactivación, o Fondo Xacobeo 21, que xa falaremos algún día. O Fondo Xacobeo 21 non é unha liña de axudas, non é unha subvención, é a publicación dunhas bases para a contratación de produtos, adquisición de obras, contratación de servicios e compra de materiais. E, por último, que nos atinxe máis e que non falei nada, pero parecíame case máis importante falar de todo para poder afrontar isto no día que toque afrontalo, que é o Plan Integral de Danza. Sabedes, e ahora sí que xa rematei, sabedes que está en riba da mesa esta proposta ou esta cuestión que xurde de Agadic respecto da súa vontade de reformularse internamente, de facer desaparecer o Departamento de Danza. Entón, para cubrir ese desmantelamento do Centro Coreográfico do Departamento de Danza, imos facer un plan integral de danza, facendo desaparecer o Departamento de Produción concreto en Agadic de danza, poñendo como unha competencia subalterna do Departamento de Música, que é o importante. Entón, o plan integral de danza. Se vedes tamén aquí, participación, garantía... Bueno, este xa é a páxina concreta. Unha labor de mediación, proposta e participación da Plataforma de Afectadas do Centro Coreográfico, que agora transformouse na Plataforma de Artes do Movemento en Galicia, foi exixir no propio espacio da mesa de traballo do Plan Integral de Danza que aquela chamada unilateral da Administración se convertise ou se correxise cunha participación real. Propúxose unha metodoloxía de participación moito mellor que a que finalmente se implementou, ou as exixencias eran máis altas, pero agora hai un espacio web que xa non é o de envía a túas suxerencias, senón estes son os documentos de traballo, estes son os documentos da orde do día das sesións de traballo. Gracias a esa mesa de participación tamén se exixiu por outras axentes, neste caso como Paulo Rodríguez, o director que fora de Teatro Rosalía, se non me equivoco, bueno, que se fixera unha mesa sectorial que puidera evaluar o futuro borrador que saia do Plan Integral de Danza. Está aberto o proceso participativo ata o día 22 de marzo. Convídovos a que estudiedes e coñezades os documentos que hai publicados na páxina de Agadic e podense facer as achegas que consideredes que serán discutidas e debatidas e integradas dentro dos ordes do día dos grupos de traballo do que persoalmente formo parte como asesora xurídica da Plataforma de Artes do Movemento. Bueno, disculpádeme polos 10 minutos ou 15 pero non quería deixar de facer todo o recorrido con vos. Moitas gracias.